Terriña nace dentro do proxecto Menderrojo, Vinigalicia. No 2011 adquirímola no 2011, xusto con motivo de acompañar a primeira bodega que tuvemos en Deó, que é Vía Romana, onde labrábamos mencía, buscábamos un godello, non? Entón, que mellor que Valdeorras, tuvemos a gran fortuna de 2011 adquirir estas instalacións, e dende 2011 estamos poñendo ao día o que hoxe é Terriña Adegas e Viñedos. Os valores da adega son os valores do grupo, non? Nos, decimos claramente, nos queremos construir marcas con valor de familia, cos valores das familias, pensando sempre na nosa terra. Nos o que facemos en Galicia, e calquera das adegas que temos basanse en eso. Pois o selo Galiza Calidade, a Terriña aportalle o valor da distinción de Galicia Calidade e despois, sobre todo, permítenos chegar a moita xente que probablemente de outra maneira non poderíamos. Por un lado, porque garante a calidade dos nosos produtos e dos nosos procesos, e por outra banda, polos eventos e feiras nos que podemos participar, que de outro xeito non sería tan doado.